días, como vos chamades? Eu, Joel. Joel, ti? Elena. Elena, e ti? Olaya. Olaya, bueno, a ver, empezamos por Elena. Elena, contame, onde estamos hoxe e que viñestes a ver? Estamos no Museo de Minergal, que é un museo sobre minerales de Galicia. Ajá. Gustounos moito, a min polo menos. Sí, gustou vos? Sí, moito. Joel, que había dentro? Había, Que atopaste? había moitos minerais de distintos sitios, como de Canarias, de outros países, e tamén así de outros... Outros lugares. E atopastes algún de Pontevedra ou algún de Soutomaior? Porque creo que había. Sí, De Pontevedra. cuarzo, un montón. Cal foi o que máis vos gustou de todos? A mí No sé, non me gustoume. acuerdo como se llamaba, pero parecía que escupió un unicornio aí. Un unicornio. A min gustaronme todos. Home, claro. Bueno, eu creo que é a primeira vez que ves a estes campamentos, é que sí? Eu sí, E por que é a primeira vez? porque outros anos tiña así outras actividades como fútbol e iso, entón non podía apuntarme. Pero isto é máis divertido, non? Sí, un pouquiño, sí. Que vos parece a vos estas actividades que fai o Concello? Encántame. Veño desde que era pequena. Desde que eras pequena? Sí, desde que tiña 3 ou 4 anos. Sí, e ti tamén? Sí, Bueno, a ver, onde fostedes este ano? a Urban Planet, Sí, a Catedral, a Santiago. sí. Carai, que suerte. E que máis? E que máis? A ver, que máis? A onde fostedes máis? Fixemos así como unha búsqueda por ali por Soutomaior, Sí. por Salgueirón. Tamén fixemos ali uns xogos o primeiro día no muelle. Tamén fomos a outras actividades como vela. Os maiores tamén foron así como a esquí acuático. Repetides para o ano? Sí. Hombre, ou toca fútbol para o ano? Depende. Bueno, depende. Bueno, pois alégrome que pasarades tamén, porque agora estades no momento do bocadillo, estades aquí casi... Eu non trouxeche merenda, Non sí. trouxeches merenda? E vos trouxestedes merenda? Eu sí. Pois rápido hai que ir a papala antes de que vos la papen. Bueno, pois moitas gracias aos tres. De nada. Veña, chao. Chao.